Gracias, gracias. Veciños e veciñas de Traspazos, que tal como estades? Reunimos hoxe aquí para informarvos, vale? A ver si isto despois, cando veñan as eleccións, vos acorda. Lorena? Que sempre votas polos piollosos estes dos ecologistas. Sí ou non? O voto é secreto, alcaldesa, secreto. Secreto é o porco ibérico. O voto non é secreto. E non me interrumpas que perdo fío, vale? Bien. Seguro que moitos de vos vistedes na prensa o acuerdo este comercial de Europa coa India. Sabedes? Vale. Pódese considerar que Traspazos, obviamente, está en Europa. Así que vou vos contar como nos vai afectar este acuerdo. Como alcaldesa vosa que son, calquera pregunta que teñades non tendes máis que... Me cago en la vía. Que che pasa, Lorena? Non me enredes que perdo fío, que foi? A ver, dijo eu, que hai que sabelo. Sábese algo do plan que tiñan para a juventud? Sí, que espere. A juventud, que espere. Vale? Bueno. Xa perdín o fío outra vez. Ah, sí. Europa e a India firmaron un acuerdo e iso vai nos beneficiar a quen? Os veciños de Traspazos. Como nos vai beneficiar? Moi fácil. Imos vender moitos produtos á India. Virán de vacacións a Traspazos 4 ou 5 millóns de indios, así que vas a gastar a máquina dos cafés, Pepe? Onde vai Pepe? Non está Pepe? Non chegou. Non chegou. Pero se lle dixen que tiña que dicirlle algo moi importante. Onde vai Pepe? Está con meu pai. E onde vai teu pai? Está con Pepe. Que tal? Perdona que me liei un pouco con Chito, que encontrouse mal, pixose indispuesto, cajou por sí. Jesús. Teu pai. Pero meu pai padece do corazón, Non foi cousa do corazón, foi do dominó. Foi do dominó, sí. Moi peligroso o dominó, Ten peligro o dominó. Moito peligro se xogas a cubalitros, cada vez que pasas tomas un litro de viño. Aí anda peligroso. Terminástedes? Más ou menos. Vale. Con que andaban? Pepe, Dime. teño boas noticias. Sí. Boas noticias para ti e para o teu bar. Que bar? O teu bar. Que bar? Xa pechei o bar. Cerrei o bar. Como cerrache o bar? Ahora son ganadero. E non me ve. Como ganadero? Non me ve que son ganadero. Non. Comprei 600.000 vacas. ¡Ja, ja! Tuve que ir fora de Galicia para compralas. 600.000. ¡600.000 vacas! 1.200.000 cornos hai na casa. Ahora sí que xa non sei o que estaba dicindo. Ahora sí que xa... No, estaba usted falando que se meu pai xogaba ao dominó, non era? Ahora xa non xoga máis. Ti queres calar a boca? Metesche a hoxe, Ah, sí, os De indios. que é a reunión? Dos? Os indios Sí. van traer negocio aquí a Traspazos, pero queren que as vacas sexan sagradas. A vaca o que ten que haber é subvención para a vaca. Teño 600.000 vacas. Con que me den 1 euro por vaca, para min váleme perfectamente. Vamos a ver. Estouche dicindo que os indios o que piden é que aquí en Traspazos, as vacas sea como no seu país, que sean sagradas. Xeron esos indios. Dixeron os indios. E que ten que vir aquí un apache a decirme a min
como teño que cuidar as vacas. Vou eu a Milwaukee dicirlle, vou eu a Connecticut, vou eu a Cincinnati. Ostras, é que eu flipo. Pode ver aquí un alapajoi e me dice tal, vou eu a Cincinnati dicirlle aos indios o que hai que facer. Vou eu a Cincinnati. Pepe, non. Os indios da India, non. Os indios dos vaqueros, Pepe. Ah, tú Os indios te dos fala de vaqueros. indios da India. Vale. Eu falaba de nube blanca. Vale. Son cousas distintas. Vale. Pero, ostra, cuidado na India, Ali hai xente que me compre un yogur cada indio, non me chegan as 600.000 vacas. Menos mal que temos de visita, cadrou totalmente, que temos de visita a ministra de Agricultura da India, está aquí en Traspazos, así que, por favor, un aplauso á señora Indira Tajmaja. Namaste, moitísimas gracias por estar aquí con nós. Como chama? Como te chamabas? Indiva. Indira. Anda a miña muller co Indiva tamén. Diz que é buenísimo, Indiva que che sube a piel para arriba. Pero eu son Indira. A Indira. Indira. A nós temos vitrocerámica. Namaste. Temos vitrocerámica. Que inducción. Que ten inducción. Perdón? Que ten inducción, non temos vitrocerámica, non inducción. Estaba dicindo aquí aos meus veciños que agora que nós imos importar moitos produtos do noso campo, verdade? Para a India. Que vas decir agora, Lorena? No, eu quero lle preguntar a Indira. Indiva. Indira. Indira. Envidia. Si na India gustan os kibis, porque teño aquí unha... Aguántame aquí, axúdame aquí. Teño aquí unha morea deles, ves? Ajá. Corteinos ahora mismo, Bueno, no meu país somos 1.500 millóns de persoas. Bueno, como dicía o meu tío Mahatma Gandhi, non hai onde poñer unha toalla, así que imos necesitar moita comida. Pois se vai necesitar leite, eu vou producir máis ou menos 180 millóns de litros cada día. Ao cálculo que lle fixen. Pero... O sea que leite teñen, agora teñen que levar trailers de Colacao, pero leite van ter. xa, pero unha vaca non se pode muxir. Como? Que unha vaca non se pode muxir. Non se pode muxir a vaca? Non. No. Que non se pode muxir. Como se lle saca entón o leite ás vacas? Pois a ver, a vaca dará o leite que queira dar. Como? Que a vaca dará o leite que queira dar. Ah, non se pode muxir. Non se pode A vaca muxir. ela bota o leite ela cando quere. Cando queira, é como queira. Ah, a vaca bota o leite cando quere, como a Bertín Albor. Ahora dame igual, que se non lle se interesa o leite, pa carne. Ai, non. Que no noso país somos vegetarianos. Son vegetarianos, pero unha chuleta comerá, non? A ver, por favor, A ver, no meu país, unha galiña é unha irmá galiña. Unha miñoca é unha irmá miñoca. Pois aquí non. Aquí agora o fillo do veciño Marquitos diz que é un can. Aquí cambiou. E mexa polo plá. Non se atreve a quitar a roupa de todas maneiras, andando a 4 patas. E entón na India para que queren as vacas? Para colgar a roupa dun corno, para que queren? Se non son vegetarianos, non toman leite, para que queren as vacas? No meu país as vacas son sagradas. Aquí o que é sagrado é a siesta, por exemplo. Son países distintos. Son países completamente distintos. Xa, pero
unha pregunta. A ver, falando dos kibis. Sí. Na India, os kibis tamén son sagrados. Meu pai ten moitos kibis, unha morea deles, Ajá. Unha morea deles. Non. No meu país non son sagrados. No meu país, pois non temos estreximento. A verdade é que Non, hai países que non cagan porque non cagan. Bueno, ou van cagar fora do seu país, eso tamén pode ser. Sí, non digo que non. Vostedes queren kibis? Queren kibis? Home, Queren? sí quero, pero poderían ser un pouquiño máis cantidade? Canto lle fai falta? Pois así a bote pronto unhas 700.000 toneladas. Paos? Teño que falar con meu pai. Pero non ande con tonterías. Eu as vacas teño aí xa preparadas, as vacas están aí para velas, Este tema era o que vos quería comentar a todos. A partir de agora, aquí no Concello de Traspazos, as vacas tamén van ser sagradas. Vale? Sí. As vacas van a andar por Traspazos como lles dé a ela gana, van botar o leite cando elas queiran, non vai haber problema ningún e sin problemas. Se miran, pero non se tocan las vacas agora, vale? E digo unha cousa, e eu que fago agora con 600.000 vacas que teño agora aquí? Que fai? Explíqueme usted a min que fago cas vacas. Non che vou dar licencia para turismo rural, que é o que ves a pedirme, Pepe. Non che vou a dar. Pero que fago eu con 600.000 vacas? A ver, Quero unha solución. pois I want to be free. Mierda. A ver, mamá, pero, ai, Xesús meu, a ver, Cuidado, andan á defensiva, Que teña porra, nin se moveu. é que eles... Igual, é un camaleón. Non, A ver, dígame Non, unha a solución. Que fago eu cas 600.000 vacas? a ver, eu non sei, pero posiblemente vostede coñece a parábola de cando o Deus Siva, o Deus Siva, Siva para onde? A onde Siva o Dios? o Deus, Sí, a o Deus, deidade, sí. Siva, o Pero para Deus. onde Siva? Pois non Siva, viña. Ah, viña, Viña. vale, o Deus viña. Pois como lle dicía, cando o Deus Siva, veu unha cobra que bebía... Como? Veu unha cobra Sí. que bebía no río Ganges, sabe? Siva falou cunha sabiduría dicindo Malaja Bumai, Asirá Mati Maja. Como dixo? Ostras, sí que quere dicir eso. Pois o que viño dicindo foi chupa aquí e mama na casa.